Pois nada, pois xa directamente a primeira pregunta. Como comezaches a interesarte pola historia? Porque estuve vendo e comezaches a estudar, bueno, estudaches peritos en Vigo. E como foi ese camiño ata chegar á historia? Bueno, mira, efectivamente, eu fixe primeiro peritos en Vigo, logo estaba na Escola Técnica Superior de Ingenieros Industriais, a Lagmarina, na Castellana, e ali ingresei primeiro en comisións de estudiantes e logo na organización universitaria do Partido Comunista de España. De España, estou falando do ano 67 e 68. Entón, mira, ao marxismo político que practicábamos nós, pois, naturalmente, lle dá moito relevo á historia, non? Aprendendo o marxismo, a importancia que ten a historia para entender o presente e o futuro. No propio 68, antes de que rematara o ano, volvín a Galicia e aquí, pois, aínda digamos, se ratificou ese interés meu pola historia, porque para nos anos que seguiron, eu seguín coa miña militancia antifranquista, pois estaba claro que para entender Galicia había que acudir a historia, non? De feito, pasada a transición, nos anos 80, fixen a carreira de historia, é dicir, unha segunda carreira universitaria que rematei no ano 1986. Fíxate que a propia actividade, diríamos, de historia inmediata me fixo revalorizar a historia, aínda que todo hai que dicilo, eu escollín enxeñería simplemente porque son de Vigo e meus pais eran traballadores ali nas fábricas de Vigo e tampouco tiña outra opción que ir Claro. ao único centro universitario que tiñamos en Vigo naquele entón, que era a Escola de Peritos Industriais. Claro. Bueno, entonces, luego, no todo ese momento na historia, o sea, no todo transcurso durante o teu estudo nesas zonas de universidade, como chegaches ata as revoltas irmandiñas? Debeuse tamén a ese compromiso político que tiñas? Nese caso xa máis que político, porque uns anos ao longo dos anos 80 deixei actividade política e dediqueime á universidade, a fazer a tese de doutoramento, todo eso, non? Entón, nese momento xa me movía no campo das diferentes correntes historiográficas, non? Por un lado, viña do marxismo político, que non é exactamente o mesmo que o marxismo académico, pero sí tiña, esa foi a miña influencia inicial, e logo me achegué á Escola dos Anales, non? E á Historia das Mentalidades. Estuve durante varios anos indo a Escola de Altos Estudios de Ciencias Sociales de París, xa a principios dos anos 90, e entón, con esa doble influencia, é dicir, marxismo, que quer decir historia social, anales, que quer decir historia das mentalidades, pois me animei a adotar esa liña de historia social das mentalidades, que é unha mestura, digamos, de marxismo por un lado e de escola de anales por outra. Claro, non había mellor tema, non había para eso mellor tema que a revolta dos irmandiños, que foi unha gran revolta social, a máis importante que houve nunca na historia de Galicia. E por outro lado, claro, sentía unha enorme curiosidade por estudar as mentalidades, é dicir, a maneira de sentir, de pensar, de imaginar que tiñan os protagonistas da revolta irmandiña. Cadrou que a finais, a mediados dos anos 80, un profesor
que fuera profesor mío en la Facultad de Geografía e Historia, Ángel Rodríguez González, publicara el pleito Tavera Fonseca, que era una especie de arquivo oral donde los participantes de la revolta mandiña y los seus descendentes, 60 años después, cruzan memoria do que fixeron, e sobre todo, que era o que máis me interesaba en aquel intre, por que o fixeron, é dicir, a revolta en definitiva que derrocou prácticamente todas as fortalezas dos señores feudais no reino de Galicia. Quería facer un paréntesis agora que comentabas, por exemplo, a túa estadía en París. Como é importante para, bueno, para un historiador ou para un investigador estudar dende, digamos, dende outros ambientes foráneos a seu país? Bueno, é esencial porque, digamos, a historia como disciplina profesional, como disciplina académica, pues sigue unha evolución internacional desde o século XIX, desde que nace como disciplina científica. Por lo tanto, en aquel momento, París, a Escola de Altos Estudios, era, digamos, o centro historiográfico de Europa, ¿no? Sí. Es decir, en paralelo, digamos, o si cabe un poco posteriormente, aparece a Escola Historiográfica Marxista Inglesa, pero en un principio, porque en Ale nace en 1999, toda a renovación historiográfica en esa disciplina é de orixen francés, ¿no? Entonces, eu ademais cando aterrizo en París e na Escola de Altos Estudios, pois xa, digamos, xa tiña investigado e redactado e presentado para a súa aprobación tanto a tese de licenciatura, que é o librinho A Mentalidade Suicida do Siglo Niño, como a tese de doutoramento, donde apliquei a meu xeito adaptado a realidade da revolta e a realidade da Galicia baixo medieval, digamos, todas esas orientacións que viñan do marxismo e da Escola de Onales. Por lo tanto, cando chego ali a París, xa tiña unha experiencia anterior de investigación en unha liña paralela a que se practicaba ali, aos autores que coñecín, como Jacques Le Gros principalmente, pero tamén outros, como Georges Duby, etc., pues xa os coñecía de leído. En realidad, son como becario postdoctoral e ao pouco tempo estuve ali como director de estudios asociados, todo eso, no ano 90. Entonces, si se quere estar ao día de como se escribe a historia en cada momento, porque cada generación académica pues escribe a historia de unha maneira diferente, en un sentido que vai de peor a mellor, ¿no? Entón a mí me dá neste sentido un pouco de pena cando xente, ás veces amigos que se achegan á historia, etcétera, que veñen de outras profesións, que non teñen unha formación en historia e menos unha formación internacional, e aplican, escriben de historia, porque estamos en dereito e é moi importante que todo o mundo escriba de historia, a historia que viven eles e a historia que lle apetece, a historia non é monopolio dos historiadores profesionais, a historia é de todo. Entón me dá moita pena, decía, que entendan a historia como algo de, digamos, que fan as grandes figuras, que reduzcan o seu interés á historia política, á historia institucional, ignorando así con mayúsculas todos os avances da nosa disciplina nos últimos 100 anos, que descubriron a importancia da historia social e económica, por un lado, e por outro lado, a importancia das mentalidades da xente, buscando sempre, eso é unha característica do que se chama revolución historiográfica do século XX, o protagonismo da maioría, o protagonismo social. Entón, me chama moito a atención, porque xente, además, que son de esquerda na súa práctica política, nas súas ideas, é unha historia conservadora, no sentido de que o único que les interesa son as institucións, a política e as grandes figuras.
que por lo regular son grandes figuras del sistema en vigor en cada momento histórico, ¿no? Y esto ven a conto de cómo, primero, que de cómo es necesario formarse para una carrera, un máster, un doctoramento para hacerse historiador, y cómo además de eso es necesario ser muy autodidacta, buscar una formación internacional que claro, naturalmente a tu propia universidad pues no na que te formas, no na proporciona, ¿no? Tienes que un poco por la tu propia conta moverte, y para eso además a universidades, para a los bolseiros y a los historiadores nuevos, pues le daban, pero espero que eso vuelva, facilidades para viajar, para ir a los otros, a centros de investigación de otros países. Eso sigue siendo importante, José. No pasado, ainda máis, porque había centros de innovación historiográfica muy notorios en Europa, ¿no? O sea, menos, porque hoxe está máis fragmentada a disciplina, estamos nun momento de búsqueda de alternativas a historiografía herdada do século XX. Estamos na segunda década do século XXI. É un pouco distinto, e as redes sociais e a comunicación por internet facilitan que a renovación pues estalle e poda estar en moitos sitios, algo que nos aproveitamos algúns para organizar Historia Debate como foco de renovación historiográfica a partir do ano de finais do século pasado. Realmente a Historia Debate é un fenómeno do século XXI, digamos, iniciado pues unha década antes, ¿no? Pues se queres, podes a parte de las revoltas en Mandiñas un poco en stand-by agora, xa que mencionaste eso de Historia de Debate, que, bueno, formas parte, eso, a principal cara de él, que aportou esta organización nos últimos 30 anos, nos seus 30 anos de vida? Bueno, que aportou, bueno, sabes, fixemos 4 macrocongresos en cada ano sacodeo, en 1993, aproveitando, digamos, a propia financiamento da Xunta, coa idea de unha peregrinación de historiadores de todo o mundo para analizar o estado da nosa disciplina. Foi moi interesante porque así nos enteramos como anda a escritura da historia no resto do mundo. Aquí vimos xente de todos os continentes a nosos congresos. Ose xa non é así, ose máis ben facemos eso mesmo de ser barómetro de como está a historia no mundo, pois nas redes sociais. Pero moi rapidamente nos demos de conta xa a partir do primeiro congreso no ano 93 no Campo Sur aquí da UCC, moi rapidamente nos demos conta que as tendencias historiográficas do século XX estaban esgotadas, ¿no? Y entonces tenía pensado una ponencia que fue a que expuse allí sobre a necesidad de combinar a experiencia da historiografía marxista e da escola de análise, reflexionando sobre o resultado do congreso e por este esgotamento das tendencias historiográficas vanguardistas do século pasado. Cambié e fixe un texto distinto que se chama La historia que viene, donde explico a necesidad de procurar un novo paradigma historiográfico en aquel intre, decíamos, que se adapte ao tránsito entre o século XX e o século que ven, es decir, o século XXI. Pues eso, 30 anos despois, eu podo decir que gran parte do que planteamos nese primeiro escrito logo transformouse nun documento colectivo, Manifesto Historiográfico de Historia a Debate do ano 2001, e eu fixo un repaso aí pouco, non sei, no ano 17, creo que foi, na Universidade de La Habana, que é unha das moitas que
sobre todo en América Latina, que están relacionadas con la historia del arte, y allí existen, digamos, un balance de en qué, qué se cumplió de aquel manifiesto historiográfico del año 2001. Y se cumplió una grande parte, y otras están en desenvolvimiento, y algunas se resisten digamos, un sector de la academia a que se materialice, porque después, digamos, de esgotamento da Escola de Análise de Historia Marxista, volveu o vello positivismo historiográfico, pero con todo o se ven pola vía de historia de debate, ven por outras vías tamén renovadoras, que non son nosos únicos para nada, sino ademais nos congresos, sobre todo procurábamos, digamos, tomar nota do que se estaba movendo en todo o mundo, e logo sintetizándoos e concretando nesa alternativa historiográfica en 18 proposicións, que foi que o manifesto historiográfico do ano 2001. E logo vemos que o balance moi positivo, que realmente fomos pioneiros en moitas cousas, empezando co traballo en internet, cando realmente casi ninguén o facía. O ano 1999, o segundo Congreso Internacional de Historia e Debate, xa foi xa foi a través dunha web, de listas de correo, etcétera, imagínate, etcétera. E hasta o ano 10, que non demos deste século, que foi cando demos as altas redes sociais, nos éramos casi os únicos que estábamos difundindo a reflexión e as experiencias en metodoloxía, historiografía, teoría, didáctica, en fin, de unha maneira colectiva, mundial, sempre mundial, a través dunha alianza entre a Europa Latina e a América Latina. E logo eso se generalizou a historia. A xente se queda moi sorprendida de que, pois eso, no ano 1990 eu gravei o primeiro vídeo, foi unha conferencia sobre os irmandiños na Igrexa de Santiago en Rivadavia. Moi habitual, de feito temos o canal de YouTube Historia de Arte, onde hai cerca de 500,000 de visitas, 400 ou máis vídeos subidos, pero naquel momento realmente fomos moi pioneiros en ese aspecto, en outros. Por lo tanto, gran parte do traballo está feito, pero non de todo, porque o debate sigue sendo imprescindible, porque retornou o positivismo, porque a xente gana, vamos, a los colegas se sentiron orfos cando a historia marxista e a Escola de Análise, pois eso, perdeu as súas cabezas e perdeu forza, perdeu pulo, e simplemente deixouse de innovar primeiro nos lugares, nos focos, e logo pois na periferia, non? E iso vale igual tanto para historiografía marxista inglesa como, sobre todo, para a Escola de Análise. Foi aí cando decidimos nos, a partir do primeiro congreso, pensar coa nosa propia cabeza, aprender da revolución historiográfica do século XX e prepararnos para unha revolución historiográfica do século XXI na que estamos, non sei outros, desde outra, en outras xeografías, non? O que implica, pois, ratificar, o, en primeiro lugar, porque tende a perderse e tende a esquecerse, pois, toda a crítica que fixeron Análise e Marxismo ao positivismo, a esa historia, decían, epidérmica, superficial, puramente política, institucional, donde a maioría social non aparece como en última instancia a protagonista central da historia, sino un determinado líder, determinadas grandes figuras. Eso todo hai que recordarlo, pero ao mesmo tempo un pouco superar as propias limitacións das vanguardias historiográficas do século pasado, facer unha historia máis global, menos fragmentada, e aceptar o papel do historiador
na escritura da historia, na historia entendida como ciencia. Isto é un tema moi importante, porque o positivismo decimonónico e eso perdurou ao longo do século pasado, nos ensinou de que o historiador debía ser neutral, é dicir, que simplemente traballando con fontes e con documentos, redactando os datos que se extraen das fontes de documentos, se fai a historia, claro, como sempre, centrada nas grandes figuras, nada máis. E eso era, no mellor dos casos, unha posición epistemolóxica inxenua, e no peor dos casos, pues, respondía a unha intencionalidade, non só historiográfica, sino tamén política, de reducir a historia as grandes figuras. E quen falla a historia? Pois pues esos, os dirigentes políticos, os dirigentes culturais, os que crean ideoloxía, etc. ¿No? Entón chegou a ser, incluso a pesar da experiencia de análise do marxismo, chegou a ser un gran secreto na nosa profesión isto que vou dicir, de que o historiador é quen escribe a historia. Por eso, no manifesto historiográfico do ano 2001, sí, o primeiro punto di que a historia é unha ciencia con suxeito, nun doble sentido, o suxeito social, que hai que seguir recordando, que a historia fai a maioría da sociedade, e naturalmente a grandes figuras, pero por este orden, sobre todo se queremos buscar explicacións profundas do acontecer histórico. E o segundo, e iso é o novedoso cando falamos de ciencia con suxeito, é saber que quen escribe coas súas virtudes e defecto a historia, o historiador é o que ten a última palabra, non son as fontes que teñen a última palabra, nin poden tela, porque a mí non falan solas, son parciales en sí mesmas. Por exemplo, estamos falando de sociedades históricas, na maior parte dos casos analfabetas, ¿no? E polo tanto as fontes escritas solo reflexan, digamos, unha élite da sociedade, etc. Entón, eso todo hai que saberlo, hai que practicar unha historiografía crítica e autocrítica, e saber que o historiador escribe a historia para ben e para mal, pero en general para ben. Pero dependemos, a hora de avaliar a historia que escribimos nas universidades, nos centros de investigación, hai que ter en conta, primeiro, o que aporta a formación técnica, metodolóxica, historiográfica do propio escritor da historia, dos propios historiadores, porque este é moi variable, non é o mesmo na época de Murguía ou de López Ferreiro, que, claro, que todo sabemos ahora de como escribir historia e como aproveitar as fontes para escribir a historia. Pero tamén o historiador introduce na historia ciencia, na historia que se escribe, introduce os seus propios valores de todo tipo, desde religiosos, políticos, como valores en general. E iso hai que saberlo, porque senón baixo unha pátina de neutralidade o que nos poden estar é dando gato con liebre. E en calquera caso, se hai dúbida, poñer a historia a debate. Porque se o historiador leva a historia que se escribe, aparte do rigor do traballo con fontes, con documentos que nos aportou positivismo e ao que non podemos renunciar, o historiador leva a historia que escribe todo, consciente ou inconscientemente, todo o que pensa e todo o que sinte. É dicir, desde ideoloxías hasta maneiras de pensar ou de vivir a religión. Entón, ás veces, con bastante frecuencia, sobre todo se se tratan de fenómenos recentes, hai que poñer a historia a debate, porque sobre os mesmos documentos hai interpretacións que poden ser moi dispare. E a solución para iso é poñelo a debate. E do debate ten que surgir un consenso. Naturalmente se vai vendo aquelas posicións que son máis asumidas polo conxunto da profesión, eso sería o ideal, ou polo conxunto da sociedade, e outras que quedan como máis minoritarias. E no caso do consenso académico, aí nos beneficiamos, porque unha cousa non quita a outra, de que no campo profesional é moi difícil caer na manipulación burda
la historia. Cousa que a mellor fora no ámbito político ou entre os divulgadores de historia, pois é máis fácil, porque non teñen que responder ante nada, nin ante nadie. Normalmente teñen outras profesións, son xornalistas, son novelistas, etc. Sin embargo, o historiador ten que responder ante un medio profesional, ante un medio académico, e teña unha idea ou outra, sabe que está obrigado a non manipular os datos que ofrecen as fontes históricas, o cual dá unha base moi boa para desenvolver debates, por exemplo, sobre a Guerra Civil Española de hai 80 anos, que aí hai tema últimamente, co rearme da ideolóxico da dereita máis conservadora de Unión en España, bueno, verdadeiras manipulacións do que foi a historia da Segunda República e do franquismo en favor de unha idea, pois eso, moi conservadora, a veces incluso ultraconservadora, pero claro, no medio na universidade eso ten unha influencia moi reducida, porque teñas as ideas que teñas, estamos nunha democracia, e na universidade tamén funciona a democracia, pois teñas as ideas que teñas, non se trata de ocultalas e facelas valer sin que se entere ninguén, senón exponela, eso non ten ningún problema, pero ten que pasar por un contraste cos datos coñecidos. Logo podemos discutir si esos datos teñen tal ou cal interpretación. É dicir, digamos que o primeiro punto da proposta de historia de debate que defendemos que a historia é unha ciencia con suxeito cognoscente, pero ciencia, que non somos por modernos. É dicir, que o resultado das nosas investigacións ten que ver coa realidade. Son aproximacións cada vez máis, digamos, cercanas do que aconteceu no pasado. Claro, a verdade absoluta non existe, tampouco en historia, salvo no ámbito da religión, que todos, todo o mundo ten dereito, pero estamos falando de unha historia científica e unha actividade académica. Por lo tanto, ciencia con suxeito é a primeira aportación de historia de debate. Un cambio na idea de compromiso de historiador, que sobre todo o marxismo, pero en menor medida, pero tamén a escola de Anales puseron en práctica no século pasado, e cambiando o compromiso, digamos, ideolóxico político por un compromiso de valores. Es decir, porque afortunadamente a globalización tamén é unha globalización de valores, e esos valores poden servir de referencia para unha historia que sobre un feito determinado que teña o máximo consenso tanto no ámbito da profesión como no ámbito da sociedade. É decir, é moi fácil conseguir o consenso no ámbito de valores que universais, que compartimos e que incluso teñen valor jurídico en bastantes casos, pois é máis fácil chegar a un consenso con un compromiso relacionado con valores que con un compromiso relacionado con unha ideoloxía, sea marxista, sea nacionalista, seña conservadora, seña o que seña, o que tamén deben existir, e gusten ou non, están no debate, e tamén no debate historiográfico, pero estamos falando de que o traballo de historiador puramente de despacho, de arquivo, por un lado, e o traballo de historiador na sociedade, por outro lado, pues, reciba o maior consenso, de que os nosos análises sobre realidad pois sintonicen o máximo posible con el resto dos nosos colegas e cos asentes sociais actuais. Nos, en Historia de Debate, somos partidarios de alongar o objeto da nosa investigación ata o propio presente, superando ese mito positivista que decía que teñen que pasar 50 anos para que o historiador pois poida afrontar, digamos, con imparcialidade un feito histórico. Primeiro, eso non é certo, hai feitos históricos que aconteceron, fijamos, da Guerra Civil, que foi hai 80 anos, e outros incluso en calquera época histórica que están sujeitos a un debate non só historiográfico grande, sino un debate social e político grande. Por lo tanto, o que hai que facer coa realidade
que vivimos estudiada dentro del ámbito de la historia, lo cual nos diferenciaría de los sociólogos, de los politicólogos, de los analistas, etcétera, pero con el mismo grado de rigurosidad, con datos de realidad que tenemos cuando hacemos una investigación sobre la Edad Media u otro periodo histórico, y sabiendo que todos esos análisis de historia inmediata, por muy bien fundamentados que estén históricamente, pues van a suscitar un debate, o claro, que non hai que, lo que non hai que fuxir, porque eso é o que, insisto, alimenta os consensos. E por último, remato, eu diría como unha novedad, digamos, de historia debate en sí mesmo, combinar a práctica empírica necesaria en cualquier trabajo de historia, ¿no? Historia académica, con una reflexión que puede ser puramente metodológica o historiográfica, o puede ser más abstracta y más teórica. Es decir, hacer a práctica y a reflexión de una vez, introducir más reflexión en las obras de investigación histórica. Y ahí decía que donde máis éxito tivemos dende o principio, é dicir, nestos, ponemos como unha referencia, nestos 4 congresos internacionales que fixemos, que participaron centos de ponentes e de xente que seguiu o congreso desde a Santiago de Compostela, de todo o mundo, pues aí solamente se permitían traballos sobre metodoloxía, historiografía, teoría de historia, didáctica de historia, historia inmediata, etcétera, o sea, traballos de reflexión. Y muchos, muchos, pero a maioría probablemente, dos colegas nosos que viñeron de outras universidades españolas, europeas e americanas a nosos congresos, por primeira vez reflexionaban e logo seguiron reflexionando. Es decir, que eso foi un grande éxito. Y é moi importante porque ao positivismo nos deixou ese lastre de pensar que a nosa profesión era como o que era practicar algo que ahora o que se chamaba ciencias auxiliares da historia, sí. A paleografía, a diplomática, que son moi importantes, e cosas así, es decir, arquivística, todo eso, non, que son moi importantes esas actividades de tipo práctico, pero a historia académica é tamén unha actividade intelectual e se enriquece na medida que hai máis reflexión, trazando as hipóteses, escollendo os temas, interpretando, concluindo, traballando moito a metodoloxía de traballo, poniéndose ao día respecto a outras corrientes historiográficas que traballaron sobre o mesmo tema, é dicir, unha profesión que ao mesmo tempo de pragmática é unha profesión reflexiva. Algo que para a sociología, para a antropología, para outra a ciencia política, outras ciencias sociais, será perfeito, pero non tanto para a historia. Por eso que ahí conseguimos un grande éxito, porque sabido a gran mayoría de los que vinieron, colegas que vinieron a nuestro congreso, pues por primera vez hicieron trabajos de metodología, de historiografía, de teoría, muchos de ellos siguieron haciendo después. Comentabas antes que parte de lo que propoñíades no vuestro manifesto, darse en la historiografía contemporánea, digamos, quería preguntarse cales son esos valores que se adaptaron á historiografía contemporánea, cales non, bueno, en que consiste a historiografía contemporánea, que está, por lo que entendín, como un momento de transición que está buscando a súa, digamos, identidade. Bueno, pois, realmente, xa os o dixen nas miñas últimas palabras, non? Una historia, lo que pasa que quería insistir ahora un poco más. Primero, una historia donde el historiador contase más, o sea, de una manera explícita, o sea, sin caer en esa ingenuidad de decir, bueno, el historiador no intervén, simplemente utiliza fontes, etcétera. Eso
que estaba medio perdido por los retrocesos final y por lo fin de como corrientes activas de la escuela de análisis del marxismo, yo creo que o reivindicamos no, no manifesto historiográfico, creo que se conseguiu para unha parte da historiografía claramente. Outra é retornar ao compromiso contra a posicións máis pero ao compromiso social e político dende a profesión, que como moitas desas cousas non se trata de algo que o propuser a historia de debate e outros dentro e fora da nosa rede nos seguiran, non se trata de cousas que estaban no ambiente, é decir, que nos simplemente pusémonos en un papel negro sobre blanco e outros sin coñecer ao mellor ou sin estar tan influídos directamente por historia a debate, pues foron na mesma dirección. Igual no tema do compromiso, hai un retorno, fíxate, en España, clarísimo ao compromiso historiográfico, clarísimo. Tanto entre os historiadores, digamos, de esquerda como nos historiadores de dereita, probablemente máis nos segundos que nos primeiros, sobre todo alrededor de cando se planteou eso de recuperar a idea histórica de España. E en todos os casos non se trata de un compromiso Correa de transmisión de un partido ou de unha ideoloxía política, sino se trata de aportacións desde o punto de vista da propia profesión. Logo, o que nos chamamos hai 20 algo de anos historia inmediata. Antes se viña facendo como historia do tempo presente, como historia actual, pero sempre e nunca se concentraba na historia vivida, na historia do presente, senón, pues, eu que sei, no caso de España chegaban ata a transición, no caso de Francia ata a guerra de Arxelia e cousas así. E agora podemos decir que co rótulo de historia inmediata ou de historia do presente ou de historia actual, etc., se está xa intervindo como historiadores en nos debates con un enfoque de historiador nas cuestións do presente. Outro éxito importante. Quizá algo menos no tema de reflexionar máis, non? Sí. Pero a mellor se trata de unha influencia miña como coordinador do Congreso de Historia e Debate. O último se fixo no ano de 2010 e se tocaba facer o quinto co Xacobeo de 2021, pero saber imposible no ano 2022 tamén, porque os congresos trata de congresos presenciais e non estamos co problema do COVID como para facer estas cousas. Pero bueno, de todas as maneiras, hai menos das que nos gustaría, pero hai bastantes revistas e encontros de historiografía polo mundo. Aunque de todo isto, digamos, o que máis probablemente, o que máis podemos presumir, aparte de eso, de interesar aos colegas na reflexión, é en eso de superar a fragmentación da nosa disciplina e facer unha historia máis global, non? Bueno, paralelamente apareceu en Estados Unidos a historia mundial como historia global, que era unha idea dos anos 70 que ali recuperaron e que nos introducimos no noso último congreso, polo tanto, volve unha historia global, non como esa historia universal do que se estuda nas facultades, non, unha historia global quer decir que o seto de investigación non é o Estado Nacional ou a región ou a localidade onde vive, sino son polo menos os objetos de investigación globais ou tienen un ámbito continental, intercontinental ou simplemente mundial. Eso que planteamos no seu momento está a orden do día hoxe. E en tercer lugar, o que xa dixen ao principio, sendo pioneiros de facer historia digital
En todos los ámbitos, pues podemos, claro, vanagloriarnos de que OSE es algo asumido completamente, no solamente en el campo de historia, en el campo universitario en general, y además que sufrió una aceleración muy grande con estos dos últimos años de pandemia, en que parte la docencia pasó a ser a distancia. No quiere decir que fuera una vida, ¿no? O sea, quiero decir que no, esta idea estaba claramente en un manifiesto de historia de debate. Hay un tercer aspecto, porque no todo fueron logros, y los logros no dependen de que nos vayamos en esa dirección, ¿no? Sino de que la historiografía vaya en esa dirección. Y así como no campo de hacer una historia mundial, no campo de hacer una historia disciplinaria,